Bueno, non vos podedes imaginar as gañas que tiña desta entrevista. A verdade é que sí, e yo comentaba ademais ahora el fora de micrófono, non? Que facía o tempo que tiña aí pendiente de decir, teño que falar con este home porque é todo un persoaxe maravilloso para min, ademais é unha persoa que representa esa esencia propia nosa, non? Desa verdade absoluta que sabemos contar cando queremos os galegos, que sabemos contar ademais co punto de humor que ten que ter e co punto de seriedade que ten que ter, non? E esa é un pouco a miña primeira definición do noso invitado de hoxe, que se seguides as redes sociais estou seguro que moitos nos últimos tempos estaredes moi atentos. Primeiro lugar, don Rogelio Santos Queiruga. Rogelio, como estás? Ora, moi boas. Bueno, estou moi contento, porque a min estar con boa xente encántame, así que feliz. Pois xa somos dous. Bueno, a verdade é que non sei por onde empezar, non? Porque gusta moito esa explicación que das cando buscas no Instagram, non? Eres mariñeiro, eres agricultor, eres todo eso que ten de esencia Galicia, non? Pois sí, e ademais o teño de maneira natural porque é no entorno que me criei, é o que é a miña familia e é do que me sinto tremendamente orgulloso. Así que poñer eso para min é o máis natural do mundo. Non sei. A mellor carta de presentación, sen dúbida, non? Primeiro lugar, contemos a xente quen é Rogelio Santos Queiruga, dende a túa propia perspectiva. Bueno, pois eu, ante todo, son un gallego da miña parroquia de Queiruja, en Porto do Son, mariñeiro, fillo e neto de mariñeiros e de mariscadoras, e que sempre viveu moi vinculado ao mar, pero tamén á terra e ás labores pois típicas de labranza, de poñer as patatas e o millo cas veciñas, cas primas de miña nai, sentarse ao lado da lareira a soplar e a falar, e todas esas cousas boas que forman parte da nosa terra, máis alá do peixe do marisco, que claro, son os nosos valores, a nosa forma de ser. E ese é Rogelio Santos Queiruga, un chaval de 45 anos ou un señor, como me digo e que hai que ir asumindo. E nada, eso, 45 anos, patrón de pesca, de formación, e máis é como estou enrolado na planeadora na que traballo con meu irmán, con Juan Carlos, na Milena, que está amarrada normalmente en Porto do Son cando andamos ao aparello, en Noia, no Porto de Testal, cando andamos ao Berberecho. Esa é a miña carta de presentación, sobre todo a miña carta de presentación, porque a xente conóceme polas redes sociales ou pola tele, é sobre todo a verdade, presentarme en todas partes con meu nombre verdadeiro, con grabacións en directo de como pescamos, de como facemos as cousas. Non dou moitos detalles, digamos, íntimos de relacións ou así, pero sí que o que é a miña vida, a miña familia, o meu entorno, o meu traballo, os meus gustos, sí que os falo con verdade, con sentimento, que creo que é a mellor maneira de chegar á xente, de traspasar as barreras que representan pois o aire, os medios técnicos que nos separan, non? Da xente, para poder atravesar as cámaras, as ondas de radio ou as ondas de televisión, poder traspasar o papel e chegar desde min hasta o corazón das persoas. Creo que iso só se pode facer ca verdade. Oye, Rogelio, quen lle diría ao teu pai ou ao teu avó que estarías sendo un persoaxe público deste xeito, non? Seguro nin lle sentaría na cabeza pensalo, non? Pois eu creo que non, sobre todo porque, a ver, para alguén que ven dunha familia humilde, dunha familia de traballadores que nunca estuvo vinculado á tele, nin a nada, as redes sociales son algo moi reciente, non? Son de agora, pois é que hasta para min é algo que me abruma moitas veces e que me resulta pois extraño, porque tamén a percepción que eu tiña da xente que vemos pola televisión, que vemos nos xornais, é que é xente como se fora, non sei como te explicar, extraordinaria, non? A un nivel moi alto e tal. Cando os conoces, realmente das de conta que moitos deles sí son xente extraordinaria, porque son xente con moitas cualidades e bons sentimentos, pero son xente como a nós, como a que eu me atopo na miña parroquia en Queiruja, no meu traballo no mar, son xente como a nós, igual.
eu creo que lles iba a sorprender. De feito, por exemplo, a miña nai ainda a día de hoxe toca ver o seu fillo na tele. O primeiro con certa incredulidade, non? De repente chega un periódico e ve o seu fillo nunha foto no periódico, claro, sabe que son eu, sabe que é verdad, pero non acaba de asumir, non? Unha das cousas que me dixo, eu, cando vou á tele, así sempre me preocupa non deixar en vergonza a familia de deixar. Entonces, o primeiro que me pregunto sempre é: mamá, que tal o fixen e tal? E as primeiras veces ela decíame: Elajo, meu fillo, tan mal está a televisión que non teñe ninguén millón que te para ver. Isto lembra para mí unha cousa que escoitei un día pola rúa en Vigo, a unha señora, non vou a dar nomes evidentemente, que lle decía a outra: coño, teu fillo é alcalde. E ella decía: e é o máis parvo que teño. Pois algo así. Sí, algo así. No, esta... Mira, tamén creo, por outra parte, que se sentirían super... meu pai non vive, morreu cando eu tiña 14 anos. Claro. Estou seguro que se me vira sentiríase super orgulloso. Ao final, eu tamén o que respiro na calle. Cando eu vexo os meus compañeros de traballo en Porto do Son ou na Lonja de Ribeira, que é onde máis me conoce, ou a xente aquí na miña parroquia, a miña familia, noto que se sinten orgullosos, que se sinten contentos. E, sobre todo, unha das cousas que máis lle gusta, porque mo din, é que ese Rogelio que sale na televisión ou que sale nas redes sociales é o mismo que eles conocen. Claro. Claro, entón eles din, é que claro, ti vas á tele e que hasta falas no gallego que falamos nós, cando falas con nós na calle, cando nos vemos, falo super ben, encántanos, que cousa tan boa estás pasando. Entón eu creo que en certo modo se sinten orgullosos e iso é moi bonito. Joder, sabes que hai algo que é moi bonito tamén, Rogelio. Fai un momento che preguntaba quen era Rogelio, non? E preguntaba quen era e que representabas, non? E decías que orgulloso, decías que eras mariñeiro, que eras agricultor, que levabas con orgullo todo eso, non? Fíxate de ti que algo tan importante como que fai o mellor 20, 30 anos a casi todo o mundo lle custaba presumir de que traballaba no campo, de que traballaba no mar. Daste conta deso, non? Sí, totalmente. E aínda agora creo que pasa ás veces, non? E a min pareceme tan injusto que, de feito, é unha das cousas que me levou, unha das moitas cousas que me levou a min a de repente empezar a compartir cousas nas redes sociales, pois foi precisamente dignificar a esa xente, a xente do mar, pero tamén a xente da terra. Unha, porque lles debemos moitísimo, a Galicia de hoxe en día non sería posible sin todo o que eles ganaron de cartons, peixe, comida que puxeron en riba dos platos, pero tamén en riba dos mercados, e que se exportou todo o mundo, a todas partes, non? Temos moitísimo que agradecer. E tamén, por outra parte, porque son xente que para facer o seu traballo necesitan ter, a xente do mar necesita ter forza física, pero necesita tamén ter moito valor, necesítase non ser temerario, necesítase moita inteligencia para poder defenderse no medio dos ventos, das olas, para saber onde arriar os aparellos, onde arriar as nasas, para salir de mar ao mar de noite e non perderse. Ahora hai GPS, hai móviles, hai de todo, pero as generacións pasadas non tiñan nada deso e surcaban os mares, abriron camiños no mar antes que moitas nacións. Entonces, eu creo que é moi importante dignificar eso, que o valor da xente non ten tanto que ver cos millóns que ten no banco, senón co que é no seu día a día, no seu pueblo, no seu entorno, que, aínda que sea unha persona humilde, está arrimando o ombro para que o país funcione ben, para que Galicia funcione ben, e para ter cousas boas para comer. Por eso eu digo que me sinto super orgulloso e me gusta dignificalo. Moitas veces se ten como a xente que traballa en oficios máis das mans, oficios máis de obrero, como se foran menos, para nada é así, porque hasta a persona máis rica, hasta a persona máis millonaria necesita dun mariñeiro, necesita dun agricultor que lle pesque ou cultive ou lle críe a carne para poder alimentarse, ou lle cosa os pantalóns que leva
e así todo, non? Entonces, eu creo que un oficio como o de abogado ou de médico ten moito prestigio e hai que reconocerlo, hai que valorarlo, e o oficio de mariñeiro, o oficio de agricultor, o oficio de fandeiro, o oficio dunha muller que enlata miles de latas ao largo da súa vida, merece moitísimo respeto e aprecio, son cousas positivas para un país, para unha nación. Fíxate ti, creo que afortunadamente fomos dando pasos, non? E sobre todo gracias a xente como neste caso xente como a ti, nós neste programa ademais sempre apostamos moitísimo por dar valor ao traballo das mans e das persoas que hai detrás, non? E eu creo que é fundamental. Nós temos esa función que debemos de ter e que debemos de afianzar todavía máis, non? En canto a contarlle a xente todo o valor que ten, non? Todo ese traballo das mans dos agricultores, dos pescadores, pero dos artesáns, etcétera, etcétera, non? Creo que nos queda todavía unha asignatura pendente neste bo traballo que estamos facendo, vale? Que é os nenos, non? O de que os nenos sexan os primeiros que teñen que saber e valorar o traballo precisamente das mans dos que consiguen facer todo eso, non? Parece que é moi tópico decir, non, é que hai nenos que pensan que o leite ven do tetabric. Non a mellor tan exagerado, pero si é certo que moitos nenos todavía non entenden que as persoas son as que están detrás do que despois chega ás súas casas, ás súas mesas, do que disfrutan cada día, e eu creo que aí está a nosa asignatura pendiente, tal vez, non? Pois eu creo que eso, unha das maneiras que se pode cambiar é cando estes temas, como os que estamos falando nós agora, formaran parte das nosas conversacións diarias e das nosas conversacións dentro das casas, que é donde máis se construye o pensamento, non? Si eu non teño fillos, entonces son moi cauto cando falo de temas de fillos e así, porque sei que hoxe en día ter fillos e mantelos e crialos é super complicado, é super difícil, e ao mellor poder desempeñar un traballo, unha carreira e ao mesmo tempo ter fillos é super complicado. Entón son moi cauto nese sentido, pero sí que creo que cando nas casas se fala únicamente de cartos, parece que se lle dá a importancia á xente cando ten cartos, cando ten un posto de traballo moi reconocido, pois porque é gerente dunha empresa ou é director dunha empresa, pois aí é cando estamos inculcando a mellor uns valores erróneos nesa persona, ou cando lle damos demasiada importancia a un cantante, a estes influencers que están agora tanto de moda porque teñen moitísimos cartos, e non polo efecto que, porque moitas veces o que teñen é cartos, pero o efecto na sociedade non teñen ningún. Efectivamente. En todo caso, poden facer unha labor de entretenimento que é moi valiosa, pero claro, non podemos centrar todo o valor da xente nos cartos, no económico. Se facemos eso, estamos dando unha lesión pésima aos nosos fillos, e ademais que se vai a volver na nosa contra. Claro. Porque, claro, eu digo, si non enseñamos aos nosos fillos o valor que teñen os nosos pais, os nosos avós, o traballo que fan, a responsabilidade, todas estas cousas, cando seamos vellos, como van a valorarnos? Non lle imos a importar, porque de vellos pois teremos unha pensión, non teremos a xuventud, non teremos a forza, entonces, que pasa? Xa damos igual, xa non importa. Non, porque o único que importa son os cartos, ser xoven, ser guapo, estar de moda e ser reconocido. Entonces, non, hai que volver. Eu sempre digo, eu non quero volver aos mundos de atrás, onde había escasez de comida, onde non había electricidade, onde non había agua quente. Quero o mundo moderno de agora, pero sí quero volver aos valores de antes. A moitos dos valores de antes sí que me gustaría volver. Valorar o traballo, valorar aos nosos maiores, valorar a familia. Hoxe en día hai moitos tipos de familia, pero non podemos ser tan egoístas, tan independientes, de nos dar todo igual con tal de nos ascender, e que ese ascender sea só en términos de cartos, porque perdemos a humanidade. Entonces, hai valores de antes, dos mundos de antes, que hai que recuperar. Eu tamén apoio moito ademais esa filosofía que propós. De feito, está a miña filla aquí sentada ao lado miña, sabe perfectamente que así é, non? Quero afondar ahora un par de cousiñas. Imos a facer unha pequena pausa que facemos no programa de Comer e Falar na radio para a publicidade, e enseguida voltamos nesta fantástica charla que estamos tendo con Rogelio Rial Queiruga. Unha pausa e voltamos. Vale. Os que están vendo o vídeo, Rogelio
nos están vendo de corrido, estamos facendo unha pausa para o programa de radio. Pero no vídeo seguimos aquí, entón para que non digamos ahora ninguna barbaridade, pois que estén escoitando no vídeo, se me entendes. Vale, oíste. Sí. Rogelio Santos, que me chamaste Rial. Dixen Rial. Saleche Rial, debo de ter un parecido. Pois non sei. Bueno, vos olvidade, os que estedes vendo o vídeo, olvidade vos do de Rial, vale? Non vos preocupedes. Imos alá coa segunda parte da entrevista. Bueno, estamos de volta á publicidade. Aclarar, se en algún momento dixen Rogelio Rial, o dixen mal, é Rogelio Santos Queiruga. Rogelio, estamos de volta. Estábamos charlando pois de cousas moi interesantes. Falábamos ademais de valores, non? Falábamos de que toda esta información que estamos transmitindo, estes valores, este poñer en valor o traballo dos artesáns, dos mariñeiros, dos agricultores, que estamos nun bo camiño, pero hai que afondar máis no que era chegar aos nenos. En todo caso, Rogelio, quero que a xente que o mellor todavía non te coñece entenda por que te coñecemos tanto. En que momento decidiches que as redes eran unha boa vía para falar claro? Bueno, pois mira, sobre todo foi porque, a ver, cando eu tiña 14 anos, estaba acabando de cursar octavo de SB, que ahora se corresponde con, debe de ser segundo de ESO, se non me equivoco, sí. Mais ou menos. Bueno, daquela os estudios obrigatorios eran hasta octavo de GB, 14 anos, pero xusto foi aí cando morreu meu pai nun accidente no mar. Entonces, por eso e por outros moitos motivos, eu deixei os estudios nese momento. Con 18 anos pois quitei o título de o certificado de competencia para poder ir ao mar. Meu irmán dixo-me se iba cando ir ao mar, que lle facía falta un home. Entonces fume cando ir ao mar. El foi quen me enseñou o oficio. Bueno, quedoume un pouco sempre a espiña clavada de non haber continuado, de non haber estudiado máis. Quedoume esa espiña clavada. Entonces, cando tuve unha oportunidade, que tiño o título de patrón de pesca nun curso que organizou a cofradía xunto co Instituto Social da Marina, con entre 25 e 28 anos, non me acordo moi ben. Pero eu seguía tendo a espiña clavada de non haber estudiado, así que con 30 e moitos anos fumo ao Instituto de Ribeira, de Coroso, número 1, e aí anoteime para quitar a ESO por adultos polas tardes, depois de vir de traballar no mar, presencialmente, porque eu son moi pouco disciplinado, ainda que había sacado por libre, eu non me vía chegando a casa do mar cansado, Mollete a estudiar, no. Entonces por eso elegí matricularme, porque sabía que eso me iba a obligar a ir a clases e paseo, ¿no? Nada, foime moi ben, quitei a ESO por adultos, os profes animaron a quitar o bachiller. No bachiller tiña un profesor de literatura castelán, que é Xavier López Marqués, que nos poñía a facer moitos comentarios de texto en clase. Entón, el, vendo como eu escribía, chamoulle a atención a miña maneira de escribir, de contar as cousas. Comentábamos noticias de prensa, así, comentarios de texto, sí. de noticias de prensa. Entonces, el propúxome, mira, escribes moi ben, consigues comunicar. Por que non creas un blog ou escribe en papel? Pero estaría moi ben que escribiras e que cultivaras esa faceta que eu creo que tes. Cando queiras, pois, textos que escribas máis alá do traballo da clase, se queres traemos e tal. Entón, eu, como tiña un perfil de Facebook daquela, con xente conocida do meu entorno, da familia, traballo, amigos, pois empecín aí a compartir reflexións sobre temas de actualidade de todo tipo. Eu non teño conocimento das redes sociales máis alá que calquer persona. Agora teño máis en base a usadas, pero non tiña formación de informática, nin de redes sociais, nin de comunicación, nin de nada. Entón resulta que eu tiña o meu perfil aberto ao público en general, eu nin o sabía. Entón, algúns dos meus comentarios, algunhas das miñas publicacións, empezou a compartilo moita xente e a chegarme mensajes de xente que eu non conocía, que lle encantaba, que se sentían identificados co que eu escribía e tal. Entón, eso animoume a cada vez escribir máis. Notaba que os temas que tiñan que ver co mar, reflexións en canto que agora é o tema principal de todas as miñas redes sociales, era o que máis lle gustaba á xente, porque ás veces temas que tamén comentaba de política ou de temas sociales provocaban ás veces como máis conflicto, non? Entón,
decidíme finalmente a crear unha conta, crear contas nas redes sociales solamente para falar deses temas que nos eran comuns. A nosa terra, Galicia, o mar, o traballo dos mariñeiros, e as cousas que me gustan e as cousas que son propiamente Rogelio Santos Queiluja, que non son influencia de ninguén máis, as que son miñas solo. E aí foi como surgiu todo. Bueno, sobre todo por eso. Claro, pero hai que decir que Rogelio Santos Queiluja non se corta un pelo, fala moi clariño e nos pon as pilas a todos. E cando digo a todos, é a todos, non? Bueno, a ver, hai xente que me ten dito: Rogelio, eres moi políticamente correcto. Rogelio, é que non se sabe, eres moi tibio. Non sei, como é esta palabra que se usa moito? Non me sale agora. Cando unha persona non se posiciona claramente. Bueno, é que non me sale a palabra. Sí, ahora ves, ahora tampouco me sale ben. Que non se pone ten unha palabra, como unha persona que non se molla ou sí. Que tal, non? Eu sempre lle digo, pero é que eu son así, porque se hai que ir sempre ao conflicto? Porque non buscamos a maneira de a xente acercarnos nas posturas? Por que non tratamos de ter máis comprensión, máis empatía os uns para os outros? Por que ao falar temos que ir xa co insulto? Non, pero claro, efectivamente, é que a xente malentende que mollarse é como levantar a voz máis alto co outro ou utilizar un insulto máis co outro. Eso non é mollarse. Mollarse, claro, se me permites, é o que fas ti, porque contas as cousas como son, coa verdade por diante, e lle das un toque de atención a quen tes que darllo, e sempre dendo respeto. E que a cuestión é que mollarse é eso, non é outro que outros pensan que é mollarse, non. Mollarse é isto, é contar as cousas como son e decirlle a quen o está facendo mal que o está facendo mal. É que mira, se me permites, vouche decir unha cousa que refleja moi ben eso que estás dicindo, e agradézoche que digas isto, agradézoche moitísimo. Eu cando tuve que decir que os meus compañeiros de profesión, os mariñeiros que estaban botándolle energía ás ovas das centolas para quitarllas, para que as soltaran e levarlas para vender e facelas pasar como centolas sin hueva, eu díxeno claramente nas redes sociales, non desde un perfil falso, poñendo a cara. Aí está. E dixen que eso estaba horrible, que era imperdonable, que era mellor que as levaran ca ova e as venderan en negro. Pero, por favor, que me parecía un crimen coller centola con ova e botarlle energía, que é un animal, é unha falta de respeto, mires por donde o mires. E levantín a voz e o dixen claramente nas redes sociales e non desde un perfil falso, que é como fai moita xente sin dar a cara. Fíxero cando foi do tema de Masterchef, que saliron cos lombrijantes sobados. E aí nese momento, claro, a min importame, teño que utilizar unha palabra, o sinto, a min importame unha merda a fama. Importame unha merda a fama. Pero hai cousas que sí me importan. En ese caso, a min importame porque os mariñeiros estamos sendo controlados cada día para que non fajamos este tipo de cousas. Claro. E hai xente que está ganando menos nun mundo no que todo o mundo pensa en ganar máis e sin escrúpulos, e que se pon un pésimo exemplo, e hai mariñeiros que están ganando menos por cumplir con esas normas. Entón, que nun programa de televisión sala un cociñeiro con un brejantobado, é que a min indígname a máis non poder. Entón, collín e díxeno. Nese momento, gran parte da prensa e moita xente saleu a apoiar o que eu dixera, e incluso fun noticia en moitos medios, non só en Galicia, a todos os niveles, e incluso a Xunta abriu unha investigación e tal. E repito, a min a fama e a popularidade importame unha merda. Pero pasou un tempo e resulta que un día outro chef moi importante, como se chama? Que ahora non me sale o nombre. David Muñoz. Efectivamente. Sí, que fai pouco recibeu un premio como o mellor cociñeiro do mundo, e eso está super ben, pero de novo nas redes sociales colleu en Instagram, colgou un vídeo no que botaba nunha sartén un lombrijante con ova e decía: aquí estou usando este magnífico lombrijante gallego. Entonces eu, que non o seguía nas redes, pero moita xente me escribeu a comentarme isto,
pois vime un pouco obrigado a poñerlle un comentario desde o respeto. Claro. Mira, o lombricante ou non é fallego ou se non é ilegal, porque lombricante fallego con ovas non pode ser. Non pode Está ser. prohibido todo o ano. Entonces, el colleu claro, a ver, eu non son ninguén, eu son un mariñeiro algo conocido nas redes sociais e tal, pero eu non teño ningún poder, eu non son fillo de ninguén, non teño ningún padriño poderoso que me respalde por atrás. Se me meto con alguén poderoso, depois podeme fastidiar ou podeme perjudicar. Neste caso non, porque é outro ámbito, pero bueno, que alguén poderoso se me podría perjudicar. Que pasou? Pois que David Muñoz colleu e bloqueoume nas redes sociais. E máis, non é só que me bloqueara, sin eu haberlo insultado, sin haber faltado ao respeto, sin eu pretender nada, que me dá igual a fama, me dá igual, eu falolle con respeto a David Muñoz ou a persona que me encontro na calle que non a conoso de nada, eu falolle con respeto a todo o mundo, dá igual a súa posición social ou os cartos que teña, pero non só pasou eso, sino que nese momento toda a prensa calou a boca, ninguén dixo nada, a excepción do programa de televisión que eu suelo ir, o Quen anda aí, da Galega, que ademais non lle pedín eu non lles dixen nada. A mí na tele nunca, nin en ningún medio nunca me presionan, nin me din o que podo falar, nin o que non podo falar. Eu ao mellor podo sugerir algo, pero os contenidos despois fíjanos eles. Pero non me din isto podelo falar, isto non. Eu teño libertad para falar o que queiro. E ese tema quitarono eles, quixerono falar. E falouse desde o respeto, pero foron os únicos, Os motivos, non os sei. Non sei se é porque acaba de recibir o reconocimento. Da igual. Mira, eu vouche dicir cal é o motivo. O motivo é que somos unha sociedade de borregos. Ves que eu tamén falo claro, non? Somos unha sociedade de ovelliñas que vamos polo rejo que nos van marcando, non? Somos unha sociedade que de repente nos convertimos en palmeiros de grandes figuras e defendemos, aínda que sea sin razón, a esa figura que nin siquiera coñecemos en persoa, que non saben quen somos capaces de defender a un tipo que é super mega coñecido solo por ese feito, que porque unha persoa este dicindo a verdade e este dicindo claramente a cara a ese señor tan coñecido que o está facendo mal. Pero eso é simplemente o reflexo da sociedade que somos, e isto nos ten que facer reflexionar a todos, porque todos en algún momento cometemos ese erro. E iso é o que non pode ser. De feito, Rogelio, non sei se me equivoco, pero xuraría que vin que houbo alguén máis que publicou algo parecido dun lubrigante, yo comentaches, e che agradeceu que yo dixeras e che recoñeceu que non era de aquí, non? Pois, efectivamente, hubo outro cociñeiro que non é televisivo, pero sí é moi conocido na rede social. Sí. Ahora non recordo o nombre, pero é un cociñeiro que ten centos de miles de seguidores. Sí. Porque eu, ao final, eu podo ter, pois non sei, 60 ou 70 mil seguidores, pero el é unha persona que, se non me equivoco, era da zona de Valencia ou así, un cociñeiro ou de Cataluña, un cociñeiro moi conocido, fixo o mismo do lombricante con ovas dicindo que era fallego. Eu mencionei, igual como fixera con David Muñoz, e el colleu e contestoume e díxome: é verdade, ten razón, o lombricante é de fora, non é fallego. Confundíme, pido disculpas, entonces eu dixenlle pois que xa está. E que sinxelo é, Rogelio? Que fácil, sí, a ver, é que eu teño cometido errores. A ver, eu non son super conocido, pero sí que teño un grado de conocimiento público, e son mariñeiro desde fai máis de 27 anos, son patrón de pesca, e un día fixen un vídeo no que falaba do lombricante, decía cal era a talla mínima e como se medía, pero eu confundínme. Non recordo agora, non sei se eran 8,7 eu dixen 8,5 ou ao revés, centímetros, pero hubo un rapaz que me corrixeu no Facebook e me puxo: non, está mal, non son eses centímetros, son estos outros, e ademais non se mide a cabeza hasta o puntiño, hasta a punta dos corniños ao extremo de toda a cabeza, sino que é hasta os ollos. Eu quedime así mirando, fun ás páginas da Xunta onde se explica todo isto, e efectivamente o rapaz tiña razón. Eu collín e puxenllo: pois moitas gracias, tes toda a razón, vou non rectificar ahora mismo, no vídeo onde eu falaba non podo rectificalo,
pero no texto vou non a poñer, e máis vou poñer un comentario aclarando, porque tes toda a razón. Xa está. É que non pasa nada. Querido Rogelio, que a vida pode ser maravillosa e se facemos as cousas con esa actitude pode ser maravillosa. Mira, se nos acaba o tempo e isto me fastidia moito porque teño moitas cousas todavía que falar contigo, co cual xa falaremos para ter unha nova cita outro día para falar do home que devolve os peixes ao mar. Temos moito que falar e de feito me gustaría facer un especial, un arte e oficio, que é unha parte tamén deste programa, facelo contigo subido no barco, pero eso o falaremos ti máis eu. Querido Rogelio, quero agradecerche de verdade que estés connosco no Comer e Falar, que estés neste tempo de radio connosco e que pronto voltemos a vernos. Pois eu moitas gracias por darme esta oportunidade, se mo permites, porque seguro que entre a moita xente que escoita este programa habrá algúns dos que son seguidores meus ou veciños ou conocidos, entón eu quero darlle as gracias a toda a xente que a través das redes sociales ou moitas veces incluso hoxe en día xa me paran na calle por todo o cariño, o apoio que me dan, por compartir as miñas publicacións, por compartir estes valores que eu estou tratando de fomentar e defender, que ao final amigo que fan é darme máis forza para continuar facelo e xuntos podemos contribuir así a cambiar o mundo para millor, que é o que queremos. Grazas de verdade, compañeiro. E nós pechamos aquí o Comer e Falar. Voltamos a vindeira semana con máis cousas. Que disfrutedes do que quede de día. Chao.